explorar con aqueles que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul, no Era unha vez os exploradores. sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Alexandra David Niel. O Tista. Ao outro lado empeza a subida a Calimpón. O Marexá agarda. Dígame, que decide? Intentaremos pasar. Vamos, vamos, Veña, rápido, vamos. rápido. Veña. A modo aí. Con cuidado. Ahí está. A modo. Muy ben. Cando queira. Non pasa nada, estou ben. Veña, que xa lle falta pouco. Ai, susto que nos deu, señora Niel. Grazas. Oh, señora David Niel, canto teño oído falar de vostede. Son o príncipe Kumar. É un honor recibila en Sikkim. Entendo que lle interesan as nosas tradicións. Desde o século XVII, todos os nosos gobernantes son de orixe tibetana. De aí ven a nosa crenza en Buda. Gustaríame saber máis da súa cultura en todos os aspectos, especialmente a súa filosofía. Só no Tíbet atopará o coñecemento verdadeiro, pero agora mesmo non pode ir. Por desgraza, están en guerra. No entanto, na nosa fronteira norte hai un mosteiro moi interesante. O seu lama é moi respetado. Podería ir ver. Por suposto, acompaño eu. Esta terra é maravillosa. Ali está o mosteiro. O lama pasa a maior parte do ano na súa ermida sen ver ninguén. Baixa moi poucas veces da montaña. A súa misión principal é recordarnos que o ben non pode existir sen o mal. E se di por xa unha muller santa de Europa.
Escolleu seguir o camiño do coñecemento. Xa estudou e aprendeu moito. Ten vostede a impresión de ver aquí algo auténtico? A través da apariencia non se poden xulgar as cousas. Sí, todo iso é unha ilusión, válida para quen non comprende. A luz está en nós. Cada un somos un todo. Como o día e a noite, a vida e a morte. Oposicións que son só palabras. Xa viu a luz total, máis alá diso xa non hai nada. Parece que na súa vida actual poderá lograr o seu karma. Foi iso que nos xuntou. Continúe a súa viaxe e volva algún día. A Farei. bufanda branca é unha bendición, quere honrar. Gustoulle vostede? Aquí retírase a escolta. E tamén debo regresar. No entanto, permitinme a liberdade de escoller alguén que a acompañe e a axude. Teño total confianza nel. Chámase Ashur Yonden. Un placer. Que sabio era ese lama tibetano se atopase a maneira de ir ao Tíbet. Non vos preocupedes, que a pesar das dificultades ao conseguir. Nada se podía interpoñer ante aquela vontade de ferro que amosou desde ben nova. Escolle unha forma de vida e sigue a tanto se está soa como con outros. A principios do século XX había moito interese polo budismo e as culturas orientais. Alexandra tiña máis que a ninguén. Con 20 anos xa sabía sánscrito e chinés. Como quería ir ao Tíbet, viaxou miles de kilómetros e conseguiu que non conseguira nunca ningún occidental. Chegou ao Nepal, o sitio exacto onde Buda recibira a luz. Estou a piques de morrer, pero non me importa. De todos os xeitos, esta vida non é máis que un soño. Parece un sitio agradable para parar. Estamos todos cansos e famentos. Estranxeiros, a tradición é darlle a benvida. Benvidos, honorables visitantes. Onde están os homes? Onde están os homes desta vila? Viaxando, honorable visitante. Trocan as cousas que producimos por cousas que precisamos. Todos os homes? Todos. Aquí só quedan mulleres, rapaces, vellos e notables, claro. Mire, non me podería atopar uns leñadores. Imos precisar troncos grandes. Dígalles que estou disposta a pagar moi ben. Veñan, preciso un monte así. Para a súa información, aquí compártese todo. Só o Consello pode distribuir o traballo e asignar as tarefas. En calquera caso, os salarios van directamente á comunidade, para os banquetes, jeje. Sí, fannos falla 30 sacos de patacas. Das grandes son máis fáciles de mondar. Grazas. Segundo as nosas leis non se pode favorecer ninguén. As patacas poden ser pequenas, medianas ou grandes. E todo o mundo ten que comer as pequenas, medianas ou grandes. Efectivamente, aquí non hai trato de favor, somos todos iguais. Iso significa que as patacas hai que pedir á comunidade, pequenas, medianas e grandes. Por iso que confiscamos o diñeiro. Vai para a comunidade. E para os banquetes. Imagino que nos banquetes pasarán todos moi ben. Os banquetes son só para os homes, non para nós. É a tradición. Ai, sí, pois eu vou dar un banquete só para mulleres. Váiallelo dicir ás outras. Celebrar banquetes para mulleres é unha violación das normas de conduta tradicionais. Non o podemos aceptar, pero en honor á nosa visitante o Consello decidiu facer unha excepción. Deu o banquete para todos e por esta vez admitiremos as mulleres. Oh. Ai, non, outra vez eses.
Mercoulles ese can aos tendups. Por que a eles? Porque precisábamos un can de garda. E os mellores son os dos tendups. Xa lle dixen que nada de favoritismos, aquí igualdade. Deberon mercar o can na vila. Xa, e mercabámoslle unha a cada familia. Pois claro que non temos tantos cans, uns 20 ou por aí. Menos mal que marchamos, senón acabábamos con 20 cans. Algún tempo despois volveron a Lahen. É curioso, onte a noite soñei con Concheme e agora quere que o vai a visitar. O feito de que lle mando unha carta dicindo que a quere ver na ermida é un grande honor. Está a 4.000 metros de altitude. Precisará un bocabalo para esa ascensión. Queren un bocabalo para as montañas? Sí. Veñan comigo. Este é o máis manso que teño. Ímolo ver agora. Nunca fixera nada igual, pero se normalmente é mansiño como un burro. A ver que probo eu. Ui, sí, como un burro. Ten razón. Ese cabalo sempre foi moi manso. É culpa da estranxeira. Vestirá de budista, pero é unha misioneira cristiá que nos quere converter. Sí, e agora quere ir á ermida. É por culpa do ermitán. Aí demos ao seu redor. O cabalo non quere ir ali. É vostede Lady Lama. O meu mestre Gomchen mándalle esta égua. Coñece o camiño. Ten que deixala a ela. Non a queremos aquí. Volva para a súa casa. Sí, volva para a casa. Só lles impresiona a forza brutal loito contra eles. Se non empezamos nós, han empezar eles. Dalles duro, duro e forte. Marchade ou disparo. Mire quen ven. Ah, ben vida, canto me alegro de volvela a ver. Segundo parece tivo algún problema no camiño, xa o imaginaba, pero agora pode estar tranquila. Xa non falta moito, sígame. Isto é Fenatán. Este é o sitio onde se aloxará. Pedirei á xente da vila que me axude a construir unha cabana. Agora teño un fogar no Himalaya, non é fantástico? É hora de ir ver o noso ermitán. Pase a xente, como pasa o tempo. Pensar que xa hai 20 anos que vivo aquí, lonxe do mundo completamente só. As multitudes non favorecen a meditación. Únicamente en soidade no alto das montañas séntese un libre e destemido, máis grande que a calquera príncipe. Para lle axudar a entender o Tíbet, e lle aprender o idioma e moitas outras cousas. Estes símbolos non son iguais. Pero o significado sí. Debe aprender a controlar a respiración. O mundo é só o produto dos nosos soños. Só a vigilancia constante evita que caiamos nesta ilusión. Sí, as súas palabras son certas. Ata o mesmo Buda dixo que todas as cerimonias, mesmo as religiosas, son unha barreira para a salvación. Bongon Setsashen Aibuisam. Acabache a iniciación. Agora debes usar a túa luz interior para guiar outros nas tebras. Será o seu faro de sabedoría. Respecto a Yonden, será a túa compaña. Chegou a hora de que descubrade o Tíbet. Alexandra David Niel, estamos aquí para informala de que debe abandonar a zona. Estamos en guerra. O gobernador proíbe a presenza nesta rexión de calquera persoa non autorizada. Os nosos informadores din que quere ir ao Tíbet.
Sabe que non está permitido. Mala sorte para Alexandra, despois de estar tan preto da súa meta. Pero iso non a detería. Para que as autoridades esquecesen dela, partiu nunha longa viaxe que a levou a Calcuta. Alexandra, as túas aventuras son verdadeiramente abraiantes. Oh, mira ese home sagrado, querida. Moita forza espiritual debe ter para renunciar a todo. Xa sabes o que tens que facer. Ás veces as aparencias enganan. Agora veremos se o home santo renunciou ao mundo e a todas as súas riquezas. ¡Ladrón! ¡Ladrón! Pero... De Calcuta foi a Birmania, despois a Malaisia, Xapón, Corea, China e, finalmente, Mongolia. Ali cruzou secretamente a fronteira para entrar no Tíbet. Por fin. Primeiro iremos visitar o mosteiro de Kumbum. Dis que teñen bibliotecas con textos moi antigos. E viven 3.500 homes. Toda unha cidade. Vamos. Mirade, ese é o Aguiasán, mestre de Kumbum. É a reencarnación dun lama moi importante, pero aínda é demasiado novo para dirixir o mosteiro. Esoutro é quen ocupa de momento o seu posto. Alexandra pasou 18 meses en Kumbum documentándose na biblioteca cos moitos sabios do mosteiro. Pasou moitas horas estudando os manuscritos vellos. Acabaron nomeando a Gran Lama. Espero ser merecente do honor que me conferides e prometo espallar sempre o coñecemento que me inculcastes. Oh! E agora desexaría ir a Lhasa. A capital, nin soñalo. É unha cidade prohibida. Ai, esta muller... Tería que atravesar rexións con peste, cólera e cousas peores. Se cheguei ata aquí, hei chegar ata ali. Polo menos leve escolta. É máis prudente. Será mellor non dicirlles a onde imos, cos supersticiosos que son. Pensarían que algún deus provocaría unha catástrofe. Non nos deixarían chegar a Lhasa. ¡Oh, ei! Retrocedede! Retrocedede vos. Retrocedede dunha vez. Imposible, nós temos máis de 100 camelos e vos só tedes un par de cabalos. Ten razón, pero non podemos retroceder. Sería unha deshonra. Aquí nunca ceden ante os mongóis. Se o fixésemos, perderíamos o respecto dos nosos homes. Non oíste, retrocedede! Pero... Veña, retrocedede vos! Nós tamén temos rifles. Vamos, faced o que vos din. Mirade para ela, vai vestida como un lama. Podería ser xente importante. Sí, vai ser mellor deixalos pasar. Esta noite acamparemos aquí. Tobial, achégate ao río e trae unha pouca auga, por favor. Achégase. Agóchate, imbécil. Vas facer que nos descubra. Abaixo. Penso que ali hai uns bandidos, señora. Non miredes para eles como se non pasase nada. Vailles dicir aos demais que recollan todas as súas cousas e ti traime a arma que está nas alforxas do meu cabalo. Por que non trouxeches tamén as galletas? Podíamolos convidar a tomar té? Están rindo, xefe. Non nos teñen medo. Buscaron eles, pois van ver quen somos. ¡O ataque! ¡O ataque! ¡Vamos! Marcha, xefe. Volvede! Ninguén se rí de nós! Ninguén se rí de nós! Rápido, saíde do camiño! Grazas! A ver se nos poden dar aloxamento esta noite.
A miña ama, que é unha gran lama, busca abeiro para pasar a noite. Adiante, a nosa casa é vosa. Queren té con manteiga de yak? Será un placer. Sexan tan amables de sentar no can. Vou preparar o té. Próbeo. Recende ben. Se é unha gran lama, terá poder para curar a enfermidade. Mañá a xente da vila virá para recibir a súa bendición. Sí, por suposto, con moito gusto, será un placer. Deixámolo xa, deben estar cansos. No can estarán quentes. Tedes fame? Vaya festa. A nosa ama estalles dando a bendición aos da vila e a maioría traelle comida, por iso estamos de festa. Outro anaco de cordeiro. Vou empezar unha viaxe longa e perigosa. Tes algún amuleto que me protexa dos accidentes? Kongyun. Un sondú para te protexer dos perigos do camiño. Todos os días teño moito traballo co marido e mai los nenos, pero últimamente teño un demo aquí dentro na cabeza e dóeme constantemente. Setin Rilbu son pastillas para alongar a vida. Han espantar ese demo horrible da túa cabeza e xa non che a facer máis mal. O meu home morreu. Tivo unha boa reencarnación. Aquí ten. Volva dentro dun momentiño e dígolle como está. O teu home xa volveu nacer neste mundo. É fillo dun comerciante rico. Así que non te preocupes, a familia nova quere o moito e a ter unha vida cómoda. Alto, a onde ides? A venerable lama, lámpada brillante de sabedoría, e eu imos de peregrinación á cidade de Lhasa. Imposible! Nesa rexión están en guerra. Iredes directamente a Yaquiendo cunha escolta. Levamos todo o Sí. inverno aquí e xa estou farta. Sí. Quero marchar. Sí, pero como facemos? Os tibetanos néganse rotundamente a permitirnos pasar á zona chinesa e os chineses bloquean o acceso á zona tibetana. Non nos deixan pasar porque pensan que somos xente importante, pero se non fósemos máis que simples mendigos, ninguén se preocuparía por nós. Hai outro detalle. Mesmo vestida con roupa de lama segue parecendo europea. Non hai problema ningún. Deixarei aquí o hábito, a escolta, os cabalos e mesmo a Alexandra. Xa está. Agora parezo unha bicus, unha desas monxas pobres. Así non me recoñecerán. Serei a túa venerable nai. Preparado para o teu último traxecto, fillo. Con vostede a onde sexa. Alexandra intentouno por segunda vez, pero o perigo foi aínda maior. Deu un rodeo polo Yunnan chinés, atravesou o Mekong e desapareceu totalmente durante 4 meses. E onde en? Mira ali. Lhasa. Sí, estará aquí a semana que ven. E agora que vai facer? Nada, xa coñecín os lamas máis señora, importantes do Tíbet. A única razón para vir a Lhasa foi que mo intentaron impedir. Non o esquezas nunca, Yonden. Sigo os desexos do teu corazón e vai onde te leven os ollos. Volvo para casa. Queres vir a Europa comigo? Sabes que te considero un fillo. O meu corazón dime que a siga sen dubidalo, señora. Eu que pensaba que marchaba para un ano ou dous e xa hai 14 anos que saín. Xa teño 60, Yonden. Precisaría polo menos 10 para contar todo o que levo vivido. E tiña moita razón.
Alexandra David Niel escribiu novelas baseadas nas súas aventuras e traduciu os textos sagrados que trouxo dalá. Todo isto levoulle moitos anos. Despois do 1937, volveu a Asia, onde permaneceu 9 anos bloqueada pola Segunda Guerra Mundial. Ao final volveu para a casa e antes da súa morte escribiu 11 libros máis sobre o Tíbet. A súa filosofía, a súa maxia, os seus misterios. Esta muller incrible pediu que lle renovasen o pasaporte cando xa cumprira 100 anos. Sen dúbida pensaba volver de viaxe. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando pola